O proxecto, presentado polo Concello de Outes para renaturalizar o cauce urbano do río Tines e mellorar a súa integración medioambiental e urbanística, resultou beneficiario dunha axuda da Fundación Biodiversidade. Este proxecto está destinado a renaturalizar o cauce urbano do río Tines e o seu paso pola Serra de Outes neste caso. É un proxecto no que participan as tres universidades de Galicia, a Universidade de Coruña, de Santiago e de Vigo, xunto coa Fundación CER, no que están tamén as tres universidades, e tamén a Fundación Monte Escola. Que se pretende? Pois dar os primeiros pasos para unha renaturalización e mellor integración ambiental e urbanística do río Tines e o seu paso pola Serra de Outes. O proxecto, cun financiamento próximo aos 900.000 euros, inclúe actividades divulgativas, así como accións concretas sobre o cauce do río, como a retirada de especies invasoras. Vanse desenvolver unha serie de actividades, tanto de divulgación, de formación, como de retirada de especies invasoras, como de análise das barreiras artificiais do río, e ademais, algo que é moi importante para nós, vais a elaborar un plan estratégico para a integración urbana e ambiental do río Tines o seu paso pola serra. A nós nos gustaría que isto fora, como digo, un primeiro paso para despois abordar obras, actuacións concretas para justamente mellorar esta integración urbana e medioambiental do río. Nas próximas semanas celebrarase unha reunión de traballo en Madrid para concretar algúns dos aspectos do proxecto que dará comezo de xeito inminente.